A violencia machista, a fenda salarial ou mesmo a precariedade no traballo son algunhas das principais eivas que hoxe en día padecen as mulleres. Para acabar con isto, unha serie de colectivos, partidos políticos e sindicatos, entre os que se atopa tamén o Bloque Nacionalista Galego da Barbanza, propoñen unha folga feminista a celebrar o próximo 8 de marzo. Con ela, o que pretenden é visibilizar o peso e a importancia da muller en todos os ámbitos, non só no laboral. Polo que dende a formación nacionalista fan unha chamada á participación de cara a conseguir unha igualdade real entre homes e mulleres. Animamos as mulleres galegas, ademais de secundar a folga e de participar nas movilizacións, que non se trate soamente dunha folga laboral, sino que fagamos tamén unha folga de coidados, porque sabemos que as mulleres somos as encargadas dos coidados da familia, dos pequenos, dos enfermos, dos maiores, que fagamos unha folga de traballos, de tarefas domésticas, que sabemos que as mulleres dobramos ou triplicamos o tempo que dedicamos a estas tarefas, de maneira que a nosa xornada laboral triplícase fronte á xornada dun home, porque as mulleres non podemos conciliar, porque a maior parte dos permisos e licenzas por cuidados se lle otorgan ás mulleres, apenas hai homes que se beneficien destas cousas. Para ese día na comarca están previstas dúas concentracións, unha ás 12 do mediodía ás portas do Hospital do Barbanza e outra ás 8 da noite na Praza do Concello de Ribeira. Ademais diso, o domingo 4 de marzo haberá unha movilización multitudinaria en Vigo, a que o BNG chama tamén a participar.